no hospital de Vigo non vai haber ningún problema para aparcar, porque hai 3.500 plazas, cando digo pública, digo para todos os ciudadáns. Por primeira vez, Vigo, os hospitales de Vigo teñen unha solución de aparcamento. Porque realmente aparcar no xeral, eu non sei se alguna vez alguén intentou aparcar para ir ao hospital xeral, pero a verdade é que era francamente complicado. Era un poquinho máis fácil no Meixoeiro, pero moi pouco máis fácil no Meixoeiro. Evidentemente había parkings privados no entorno do xeral, no entorno do Meixoeiro nin xiquera había parkings privados. No entorno do xeral, sí, bastante máis caros a tarifa da que estamos a falar agora. Bastante máis cara